Hoxe é 19 de abril de 2024, día do meu cumpleanos, que cumplo 47 anos. Os dous pequenos erizos de mar volven para medrar e tamén este lombrijante que acabo de quitar da rede, non sei canto pesará, 1,5 kg, bueno, 2 kilos, porque ten os sancos bastante grandes, así lle pesan e os arría para baixo. Si, sobre 2 kilos. E aí se vai a medrar tamén. Bueno, máis que a medrar, porque ese xa era grande, vaise a criar, porque está en veda, porque está na época principal reproductiva dos lombrijantes. O igual que tamén as nécoras, que tamén están en veda, porque como vedes as femias están prácticamente todas con ova. Aquí teño dúas femias con ova e máis un machiño. A sentola non está en veda, pero as femias con ova, sí, todo o ano. Esta ten ova, que ademais xa ten casi para arriar. Non me deixa que se vexa. Protege como as boas nais. Vedes, aí ten a ova. Ahora si se ve. Ten a marronxiña xa casi para arriar. Así que vai de volta para o mar tamén. Este non, porque é un machiño. Este vai a ir para vender, o igual que o choco. Hai 4 peixiños que temos aquí. O pulpiño non dá a talla. O pulpiño non dá a talla. Será de medio kilo, máis ou menos. Así que vai tamén de volta para o mar, se me deixa. Vamos de volta para o mar. Ese sí que ten que ir medrar. Aí se vai. E nada, vamos a seguir limpando e metendo o aparello, que esta ainda é a primeira casea, e os viernes ás 2 hai que estar con todo a bordo. Este sitio onde estamos, entre o Castro de Baroña, que é aquela punta dali, si giro hacia alá, pois naquela dirección estaría a praia da Arnela, xa máis ao fondo Porto do Son. Esta zona de aquí conócese como a Oriseira. Eu penso que se lle chama Oriseira porque antiguamente nestes aparellos como os que estamos meténdonos agora, en vez de estar así sin nada, viñan sentolas, viñan marajotas, viñan pintos, viña peixe, viña de todo, pero viñan moitísimos orizos nas redes, moitísimos, deses orizos dos que se lle colla a ova para como unha delicatessen, que ahora mismo é algo que é carísimo e que en toda a costa de Galicia pois hai moitos mariñeiros que se dedican a recollelos e que se fan moitos cartos con eles porque a ova de erizo de mar, o erizo de mar, é moi cotizado e ademais extraese pois con cuotas, con cupos, cuns días ao ano solamente para evitar acabar con eles. Pois fijadevos, antiguamente, cando viñan así moitos orizos no aparello, como este que teño aquí, vedes, agora poucos veñen, aquí ven o xiún, pois o que se facía. O outro día faleivos de que había quen, cando collía sentolas pequenas no aparello, rabudiñas e bruños pequenos que non dan a talla mínima, para quitalos con máis facilidade, porque hai sitios onde hai moitísimos, os machacaban cun maso, non? Machacabanas cun maso e así facilitaban quitala da rede. Algúns preguntadesme, e ti para que levas o maso? Bueno, nós non levamos un maso, levamos 2, cada seu. Por qué? Porque ahora nesta época non, pero máis no inverno, no aparello moitas veces veñen moitas cachopas como esta. Vedes esta cachopa de argaso? Esta é unha sola, esta é pequena, pero hai veces que ven, bueno, en vez de estar aquí o aparello ocupando nada no fondo da lancha, estaría isto completamente cheo, porque toda a rede estaría chea de cachopas como esta, que é co que os golfos, as laminarias e as algas pardas se agarran ás pedras. Non son raíces, solamente é co que se agarran ás pedras. E no inverno cos temporales,
arrancan primeiro a folla e depois arrancan as cachopas e o mar amontonas en zonas e cando arriamos as redes pois acaban cheas delas, non? Pois o que facemos para facilitar quitalas, para non ter que estar quitando unha a unha, pois é puñela aquí, por iso tamén teño a goma esta negra, imos poñendo así aquí e damoslle comaso, e entón isto desfaise, vedes, é moito máis fácil de quitar e máis rápido e aparte non rompa a rede. Antiguamente tamén se facía con orizos, pero agora, polo menos nós, nunca. Quitámolos un a un, porque deso depende o traballo de moitos compañeiros nosos. E orizos como este, cando se poden coller, chegan a ir hasta 14, 15 euros o kilo e máis. E ademais por outra cousa, porque todo o que non se leve para comer, noso orizo non podemos levalo, porque para extraer orizo do mar hai que ter un permiso específico. Todo o que nos ven nas redes, ou todo o que se pesca, que non vai a ir para comer, nin para vender, polo motivo que sea porque está en veda, sea porque non é comercial, sea porque non é comestible, sea porque é unha especie protegida, hai no que devolver ao mar. E ese é o motivo por lo que, por exemplo, nós sempre quitamos con cuidado os carallotes como este, co ombro de mar ou pepino de mar, e os devolvemos ao mar, unha, para que non boten un líquido blanco que botan para defenderse, para que non lo boten que queda pejado no aparello, é moi difícil de quitar, que usan como defensa. Ademais, isto que sepades que se come, e hai cofradías onde hai plans de explotación específicos para apañalos e comercializalos. É unha delicatessen. Botámoslo para o mar tamén. Aínda que eu nunca os comín, algún día nun sitio onde os preparen, onde os sepan preparar ben, non me importaría probalos. Teño aquí tamén un santiaguiño, había tempo que non collíamos un, mirade que chulo, un santiaguiño que ademais é bastante grande e ademais fijadevos, é unha femia, é unha mamá con ovas, moi importante respetar os animaliños que teñen ova. Aquí teño tamén unha nécora, que tamén volve para o mar, erizos pequeniños que se devolven ao mar polo mismo que vos dixen antes, e as estrellas de mar o mismo, porque tamén cumplen no océano a función de limpalo. Son as barrendeiras as que limpan o océano para que non este podrido, para que este limpo. E ademais temos a suerte de que temos estrellas de mar para todo tipo de ecosistemas e de fondos mariños. Este é a que suele haber en menos profundidade e na pedra, pero tamén nas zonas máis de area hai este outro tipo que é un pouco máis blanda, que é de color violeta, moi chula, e iso permite pois que en todo tipo de fondos e en todo tipo de ecosistema haba os seus animales para limpar os fondos específicos. Van para o mar todas tamén, e xa aproveito para devolver tamén unha raia mosaico que teño aquí, que acabamos de quitar ahora mismo, que tamén volve para o mar, e aí se vai toda contenta. E nada, vou quitar o erizo de aí e devolvelo ao mar tamén. Pois nada, orizos quitados, este que foi o que vos enseñei antes, que volve para o mar, e este outro de color violeta que tamén volve para o mar. Imos xuntando algunha sentoliña a ver se no aparello que queda pescamos algunhas máis e algún chopo máis, despois xa vos enseñarei. Bueno, pois xa acabamos de meter o aparello todo e agora toca organizar os últimos peixes que collemos e máis os que tiñamos de antes. Entonces, teño aquí unha raya que non se debe de botar co outro peixe, pero puxeneo aí agora porque só era un momento, porque tiña que lavar, que é unha raya de cravos, que xa vos teño enseñado máis veces, que esta podese levar para vender, así que vai aquí para o capacho este, por aí para a lonja, para a ribeira. Teño aquí un lombrijantiño que acabo de quitar ahora mismo, que ven no cabeceiro do último aparello, que dá a talla mínima, pero xa sabedes, está en veda, como outro que, bueno, pois como outro que soltei antes, e que vai de volta para o mar tamén. Aí vai. E despois teño aquí dúas raias mosaico, este escorbellón, non sei se irá para o fondo, e máis un pequeno pulpiño que acaba de vir agora mismo tamén.
Os pulpos, non sei se o sabedes, pero os pulpos femias suelen ter os raxos máis largos que os machos. E dis que é porque como teñen encargada a tarea reproductiva de ter as crías, pois que así poden acceder aos escondrijos onde están as nécoras e outros mariscos con máis facilidade para alimentarse, xa que como teñen eso, a tarea de poñer os ovos e de criar os fillos, pois que necesitan poder alimentarse millor, non? Eso din. Así que, en teoría, eso a mellor podía ser unha femia, porque os raxos estanos bastante grandes. E aí está cambiando de color. É increíble o mansiños que son. Bueno, pois vamos a soltalos, a raias e máis o pulpiño e o escorobellón. Aquí mismo. O escorobellón, a ver se vai para o fondo. Se non vou non agarrar para levar para comer. No, sí que se vai para o fondo. E a ver ora o señor pulpo, si se quere ir. Veña, non seas tímido. Alá se vai rumbo a Montelouro. E agora a ver as raíñas. Aquí vai a primeira e a segunda. Aí se van tamén, todas contentas. Estas parece que tiran máis para a arnela. E bueno, aquí teño tamén un par de nécoras que están en veda. A ver se quito aquí donde as entolas. Aquí hai unha, aí de volta para o mar, e aquí hai outra. Que xa sabedes, as nécoras é un dos pateiros que as últimas dúas, a pata esta última de atrás, en ambos lados, é como un remo, teñen certa capacidade de nadar. E despois, aquí contra o final, esta sentola, non sei se dará a talla, depois teño que medila, pero teño un par de femias que viñeron agora aquí ao final. Esta é unha, esta é outra, xa as mirei antes, nada máis entrar, pero vou vos enseñar, que curiosamente hoxe estas dúas femias non teñen ova. Vedes, esta non ten ova, así que vai a ir a vender xunto cas outras, e esta tampouco, a ver se son capaz de enseñarvos. Vedes, non ten ova, así que vai a ir tamén para vender. E como ainda nos queda un pouco para ir para a terra, que temos que acabar de pasar aí un par de caseas, vamos a mirar os nombres dos peixes nun momento, porque vou a pasar o peixe daqui para un capacho con agua fresca e limpa. Ás veces preguntadesme por que botas o peixe nun capacho con agua. Pois é para que non se seque, para que se manteña ben fresco mentre estamos no mar. E cando é no verán, ademais, traemos hielo, porque fai tanto calor que se o deixáramos na agua así sin máis, quentaríase a agua e aceleraríase o proceso pois de perder a frescura ao peixe. Non queremos eso, non? Ahora como empeza a facer calor, xa estaba falando con meu irmán que imos a ter que empezar a traer hielo para bordo. E nada, aquí temos un pintiño, outro pinto, la mar de chulo, unha marajota, unha pancha, choupa, fiuncheira ou pataraña. Mira que ten nombres este peixe. Hai veces que está rico, que se parece ao sarjo, outras veces ten un sabor un pouco máis bravo, que non lle gusta a todo o mundo. Mais marajotiñas, porque hoxe anduvemos sobre todo pola pedra, entón collemos bastantes para a zona onde estamos, que aquí dentro da ría ahora xa pouco peixe queda, depois de haber estado traballando todo o inverno. Un rapapelo, tapadeira ou tapaconas, conócese ben e diferenciase da asadía, que é esta que teño aquí, que é máis blanquiña, que é peixe blanco, que é peixe blanco da pedra, perdón, do limpo. O rapapelo da pedra. E a asadía do limpo, parecido ao lenguado. E depois temos aquí unha fanequiña, un peixe porco ou ballesta que fai 30 anos non se levaban para comer nin para vender, hasta que os mariñeiros empezamos a comelos e vimos que estaba rico. E a partir de aí, cando collemos moitos, empezou a levar para a lonja, o primeiro pajábano a mellor a 50 céntimos o kilo, ou directamente non lo compraban. E pois pouco a pouco foi aumentando o precio a 1 euro, a 1,50 € cos anos, a 2 euros, o ir a xente conocendo, e actualmente a mellor podeno pagar na lonja para nós a entre 4 e 6 euros o kilo. En Portugal chamanlle papalagostas.
outra marajotiña máis, un escarapote da pedra, que estuvemos collendo varios estes días, que este como é máis grandiño, pois vai para vender. É un peixe que está moi rico, peixe de roca, e suele no pajar ben, ainda que sea así solo un pequeno, o respectivo do que vale o peixe, suele no pajar, pajalo moi ben. Escarapote da pedra, non confundades ca faneca brava, a que pincha cando nos imos bañar ás playas. Escarapote da pedra, e aquí teño unha mariola. Bueno, máis que mariola, esta é unha, nós chamámoslle madrenla, pero a xente chamalle tamén moito barbada, por esa barba que ten aí, por ese bijote. A mí sempre me recorda o dragón de Son Goku. É un peixe tamén que é caro, que é rico e que é caro. Nada, xa pouca cousa máis me queda aquí. Un rapapelo, mirade que rapapelo máis grande, parece un rodaballo. Outro rapapelo. Outro rapapeliño máis. E nada, agora aquí quedanme, dúas sardiñas e algunha faneca máis, que este seguramente é sadir para comer para nós. Bueno, e nada, hoxe case collemos un capachiño de sentola, teño aquí un pouco chopo, pero hoxe collemos como un par de capachos, o que pasa é que os teño aí jardados dentro da cadeira ao abrigo do sol.